Seguimos en directo, aquí Novos Días, agora para falarmos de bonsáis. Sí. Podemos deixar de poñer a canción 5 minutos? É que me encanta. Home, por unha vez que nos traen aquí unha sorpresa, agradable, bonita, pois hai que machacala un pouco. Que está guai. Pero temos aquí a Avelino. Sí. Temos aquí a Avelino e os seus bonsáis. Estamos no xardín dos bonsáis, como dicía aquel famoso programa de radio de Luis del Olmo. Ben, Avelino, hoxe falamos de troncos, basicamente. Sí, da base dos troncos. Teñen un nome, como se chaman? Nevaris. Nevaris, con B ou con V? Porque eso sí, a ver, onte me dixeron... Eu os teño visto escrito con B, con V. E normalmente utilizo a B porque como son beiro, tiro máis pola B. Claro, e vas pola B. Pero sí, claro, a xente nevari asocia con nevar, o mellor é pon con V. Sí, eu escribino con V, pero a min tamén escribín ben, a verdade. Se mira en varios términos, en varias publicacións, tanto... É unha palabra xaponesa, non? Sí. E que designa, ademais, a ver se podemos coller un plano detalle, a esta parte do tronco, creo, non? Sí, a parte baixa. A esta parte pequeniña, a ver, está aquí a miña man, sí, de aquí para baixo. De aquí para baixo, que se vos fixades, os bonsáis, pois normalmente a parte máis característica, pois son esta parte que chega das raíces ata o inicio do tronco, non? Sí. A isto nos referimos con nevari. Sí, eso é o nevari. E isto é unha das cousas que máis chollo leva de cultivar os bonsáis. Sí, é máis apreciable nos bonsáis e ademais dá bastante traballo. Se consiguen bastantes anos, existen algunhas técnicas, pero sí, ademais é máis apreciado normalmente. Copa nevari, os nevaris son moi definitivos nos A ver, bonsáis. aquí temos varios bonsáis, todo o mundo se está a ver na casa, algúns son espectaculares, por exemplo, ese que tes ti ao teu lado, Carlos, pero temos fotos de varios dos bonsáis da colección de Avelino que imos ver, para que Avelino nos explique un pouco como son as tipoloxías, que traballiños leva, porque debe levar bastante traballo, pois conseguir eses nevaris, en teoría. Imos ver unha das primeiras fotos, Avelino, a ver que che parece. Este é un dos que temos aquí, non é un dos que temos aquí. Que é isto, Avelino? No, este non pertenece, son fotos de nevaris, pero non son da miña colección. Este é un nevari nos seus comenzos, polo que se ve está tamén, este é o que está aquí. Aí xa estás ti. Ese é o que está perto de Carlos, que xa ten estas imaxes de fai 2 anos, esa é na época que primaveral, xa cando ten desarrollado toda a copa e ten bastante folla. Ahora, como é semicaduco, empeza ahora a despuntar, empeza a despertar as semas. A ver, e que características temos nese nevari? Bueno, aquí mirades que ten xa un nevari de grandes proporcións, onde xa é un árbol porque a maior idade é cando alcanzan a plenitud no nevari. Aquí sabemos que ten moita raíz, unhas raíces xa que teñen unha lusitude considerable. Por que saen da terra as raíces? As raíces saen da terra porque... un criterio estético ou...? Sí, porque se desprenden da terra mesma, quer dicir, vamos descubrindo a raíz sacando do seu entorno natural, que é o cepellón, a parte baixa, e a vamos descubrindo. En árboles, por exemplo, como ficus, no estado natural dos ficus na naturaleza, eles mesmos crean raíces desde as partes altas das copas, chegan a prender desde as ramas a baixar a terra, ao contrario, en vez de nos desprenderlo en proceso natural, eles baixan as ramas, crean raíces da rama hacia a terra. Iso dáse nos ficus en estado natural. Dicías que leva moito traballo facer estes nevaris e facer que queden, pois, como estamos a ver, non así de espectaculares. Pero estamos a ver estas cousas que tes aquí.